Benvidos a este espazo da Fundación TIC que conta coa participación dos alumnos da Escola de Imaxe Son. Chega o INLUGO 2014, o Congreso de Referencia en Galicia sobre redes sociais que se celebrará no Pazo de San Marcos os días 6 e 7 de xuño. Todas as novidades nun Sintres. Antes vemos outros asuntos da semana en titulares. Comezamos. Un foro sobre o viño e os seus desafíos centraron en Monforte a última xornada do ciclo Galicia en clave económica, que abriu o presidente da Diputación e que contou coa presenza de expertos galegos do mundo vinícola. Remata o primeiro curso de videoxogos organizados pola Fundación TIC. Durante 6 meses, 22 persoas tiveron a oportunidade de aprender as ferramentas básicas do deseño de videoxogos, un sector no que o emprego está prácticamente asegurado. Escolares da Fonsagrada aprenderon a construir e tocar o birimbau ou trompa de boca no Obradoiro que xa chegou ao Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. Un percorrido por Pólvora o pecha a sección coa que camiñamos polos lugares máis singulares dos 67 concellos da provincia. Acompañamos aos integrantes máis pequenos do Lume Béisbol Club de Lugo. Desde hai 11 anos rapaces empregan o seu tempo de ocio en formarse neste deporte típicamente americano. Lugo acolle o segundo Congreso de Cultura Digital e Redes Sociais INLUGO 14. O encontro sobre internet máis importante en Galicia terá lugar os días 6 e 7 de xuño no Pazo de San Marcos. Na liña da pasada edición, o INLUGO 14 contará cun programa completo de actividades e protagonistas que nos achegarán á rede dun xeito ameno e práctico. Charlas, debates e networking para abordar aspectos relacionados co xornalismo, o goberno aberto ou a seguridade digital, entre outros asuntos de interés. E tamén, como no ano anterior, non faltará o apartado adicado á innovación e ao emprendemento lucense coa convocatoria dos premios INLUGO. A iniciativa está cofinanciada a un 80% cos fondos europeos do programa tecnolóxico Innovate. A influencia do avance das novas tecnoloxías na sociedade será sometido a análise na nova edición do INLUGO, o Congreso de Cultura Digital e Redes Sociais que terá lugar os días 6 e 7 de xuño. Cal é a finalidade deste segundo congreso? O fomentar o uso da rede, as novas tecnoloxías, entre todos os sectores da población e, sobre todo, algo que está absolutamente cada vez máis presente nas nosas vidas. Por segundo ano consecutivo, o foro aberto e gratuito situará Lugo no eixo da Internet en Galicia. Para elo contaremos con moitísimas persoas e todas elas dunha magnífica reputación, tanto xornalistas como expertos, como estudiosos da tecnoloxía, expertos tamén en goberno aberto, en marketing online, en cuestións relativas á seguridade da rede. Nomes propios no eido do xornalismo digital como Ramón Lobo, e figuras relevantes da rede como Carlos Fernández, responsable de que a Policía Nacional sexa o corpo de seguridade con máis seguidores en Twitter a nivel mundial. Cando eles, Pepo Jiménez, coñecido como Curioso pola plataforma que monitoriza os contidos con maior repercusión na internet. Preto de 30 relatores con presenza dos bloggers lucenses que petan na rede. Na man do Congreso volven este ano os premios INLUGO que recoñecen iniciativas lucenses no ámbito digital. Vai haber 4 categorías donde as empresas da provincia de Lugo que teñen algún elemento diferencial ou algún valor engadido conseguido a través das novas tecnoloxías van a poder presentar as súas propostas. Estas 4 categorías serán este ano comercio, ocio e restauración, educación e formación, cultura e acción social e tecnoloxía. O prazo para inscripción no Congreso ábrese este venres día 30 de maio na web propia do Congreso e na da Deputación de Lugo. O aforo é limitado a 200 persoas. O INLUGO 2014 arrinca disposto a superar os 2.000 seguidores acadados no ano pasado a través das redes sociais e vía streaming co apoio dos alumnos da Fundación TIC. O turismo e o viño son os piares que sosteñen a marca Ribeira Sacra, que hoxe é o principal motor económico do sur da nosa provincia. Pero cales son os seus retos de futuro? Pode o sector seguir xerando emprego e riqueza no sector rural? Estas e outras cuestións debatéronse no foro O viño e os seus desafíos, organizado polo Diario Economía Digital e a Deputación en colaboración con Grupo El Progreso, no marco do ciclo en Galicia en clave económica. Nas xornadas celebradas no Centro do Viño de Monforte participaron o presidente da Denominación de Orixe Ribeira Sacra e o director do Instituto Galego do Viño.
O viño que se dá nas nosas terras luguesas ten nome e apelido, Ribeira Sacra. Os puntos fortes da Ribeira Sacra é o turismo e a beleza que temos. Neste marco incomparable foi crecendo un dos piares económicos fundamentais da nosa provincia. O sector vinícola en todo o territorio galego xera 150 millóns de euros ao ano e máis de 1000 empregos directos, pero tamén repercute no turismo unha das grandes potencialidades desta comarca. Aquí temos sol, temos paisaxe, temos aroma, temos todo. É o que temos que buscar e creer que podemos, porque podemos vender en calquer lugar do mundo sempre cando fagamos algo diferente. A diferenciación e o fomento das exportacións, que aumentaron nun 30% nos últimos 5 anos, son liñas de futuro nas que está a traballar o sector. Se nos movemos, podemos vender en calquer parte do mundo. Sen embargo, un dos cabalos de batalla a derrotar é o avellantamento da poboación e a falta de relevo xeracional. Dos 3.000 viticultores rexistrados na denominación de orixe, a media de idade chega aos 70 anos nalgúnas zonas. Como afrontalo? Os expertos téñeno claro. Ben, eu penso que casi todos os desafíos que temos no mundo do viño en Galicia pasan pola formación e ampliación de coñecemento. Entón, bueno, dende a miña opinión, pois formarse e viaxar pois é fundamental. Ademais destacan que existe un enorme nicho de emprego no mundo do viño asociado á comunicación que aínda está por explotar. Cantas empresas de marketing vitivinícola especializadas crees que hai en Galicia? Ninguna. Cantas de comunicación vitivinícola? Ninguna. Cantas especializadas, por exemplo, en etiquetas de viño? Unha. Que lle vai moi ben, ademais. Entón, está todo por facer. Desafíos do viño que se debateron nun foro celebrado en Monforte que abriu o presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, quen abogou pola declaración da Ribeira Sacra como ben mundial para reforzar a imaxe de marca dos seus viños. O Pleno da Deputación acordou exixir á Xunta de Galicia o incremento do número de camas e profesionais nos hospitais este verán. Na moción presentada polo Goberno provincial amósase o rexeitamento da institución provincial o histórico peche de 1.200 camas, 150 delas en Lugo, o dobre que en 2010. A Corporación Provincial tamén demandará ao Executivo galego que axilice a tramitación e aumente así as axudas públicas para persoas en risco de exclusión social. Esta iniciativa xorde logo de constatar retrasos de ata 8 meses na concesión das rendas da integración en axuda en Galicia de emerxencias sociais. Ademais, aprobouse outra moción para instar a Xunta a que cumpra coa Lei de Montes que aprobou en 2012, co fin de previr incendios. Por outra banda, durante a sesión plenaria, o presidente da institución remarcou que a Deputación segue comprometida co proxecto de construción do Centro de Día e Residencia Pública de Guitiriz. O curso de videoxogos que imparte a Fundación TIC dende o pasado mes de decembro chegou ao seu fin. Durante estes meses, 22 persoas tiveron a oportunidade de aprender a ferramenta básica do deseño e o desenvolvemento de videoxogos. Por certo, é un dos nichos de emprego na auxe no noso sector audiovisual. Se aprendió bastante. Esto ha sentado como las bases para una futura dedicación para muchos de nosotros. Y, bueno, pues espero que algunos se metan en este mundillo. Así de contundente mostrase un dos 22 privilexiados que tivo a oportunidade de facer o primeiro curso de videoxogos organizado pola Fundación TIC en colaboración coa empresa Intelixencia Visual. O curso estivo dividido en 5 módulos que cubriron os aspectos máis relevantes do deseño e desenrolo de videoxogos. Aprendín a establecer unhas bases para algún día, quizáis, poñerme a facer un videoxogo. Quizáis máis que outra cousa, porque aprender os fundamentos é moi complicado, pero sí por onde empezar. A actividade financiada nun 80% pola TIC para alumnos e titulados da escola inclúese no programa de formación complementaria co que se pretende ofrecer a mellor preparación nun sector audiovisual en continuo cambio. Los profesionales necesitan adquirir conocimiento teórico, pero necesitan adquirir conocimiento práctico en un equipo de desarrollo, en un equipo de empresa. Eso realmente es lo que les va a abrir las puertas, ¿no?, para su futuro profesional. Hace falta mucho profesional cualificado en el sector. La curva de aprendizaje es costosa, pero si se ponen y ponen ganas, lo sacan y el futuro laboral está prácticamente garantizado. Un dos alumnos aventaxados neste curso de formación terá a oportunidade de realizar prácticas na elaboración de produtos que desenvolven na empresa lucense Intelixencia Visual.
O Centro de Artesanía e Deseño de Lugo celebrou na Fonsagrada un curso de construción e interpretación da trompa de boca no que participaron un grupo de escolares cos que estivemos esta fin de semana. O instrumento, coñecido tamén como birimbao, mantívose vivo na Fonsagrada grazas a intérpretes como Emilio do Pando ou César Fernández e a construtores como Otilio Álvarez. Na actualidade atópase en vías de recuperación xa que hai anos correu o risco de desaparecer. Neste lume comeza o proceso artesanal de elaboración do birimbao ou trompa galega. Na man do mestre, o grupo de aprendices amosa na Fonsagrada as súas habilidades na forxa. Estou facendo a curva do birimbao para que despois se poidan apoiar os dentes nel e non resbalen. Isto o máis importante é, por exemplo, para fazer as curvas, é iso, medir ben, que vayan ben, que vaya que nos quede este agujero ben no centro. Porque se nos queda para un lado, despois non coincide, a palleta non coincide. Oliverio transmitiu aos rapaces os segredos do birimbao que el aprendera dun verdadeiro mestre na construción deste instrumento, o seu tío Otilio Álvarez. Aquí non había máis que eles, pois. E despois, eu fixenas tamén sendo un chaval, cando tiña 13 a 14 anos. E a tradición familiar continúa. Carlos, neto de Oliverio, participou no obradoiro organizado polo Centro de Artesanía e Deseño de Lugo que incluíu a aprendizaxe musical. Como se toca, apóiase normalmente o dente de abaixo aquí e os de arriba tamén aquí. E despois o truco xa é darlle a palleta e a boca é a caixa de resonancia. É un instrumento que se conservou aquí, pois 20 nenos de Fonsagrada aprenderon a conocelo e a tocar, e iso é unha cousa moi interesante. A raíz de un encontro de ferreiros que se fixo en setembro, no que colaborou o Centro de Artesanía, pois programamos un curso de ferreiros para nenos para que aprenderan a construir o birimbao coa finalidade de que se mantuvera a tradición dese instrumento musical originario daqui da Fonsagrada. No único no que discreparon os rapaces foi na denominación do instrumento o que están afeitos desde pequenos. A Asociación Antonio Gandoi segue coas actividades dirixidas a nenos de ata 3 anos de idade, entre as que se atopan os espazos en familia. Un dos últimos celebrouse no Centro de Cestaría do Río Rato, onde co apoio da oleira Pepa Lombao, pais e nenos xogaron co barro, exercitando as súas habilidades manuais e de convivencia. A entidade continuadora do labor de preescolar conta xa con medio cento de familias asociadas. A Asociación Antonio Gandoi xuntou un grupo de familias para gozar co barro. Parécenos moi interesante toda a actividade manipulativa, traballar con novas texturas, e se podemos facelo ao lado dun artesán, neste caso, como Pepa Lombao, pois é un privilexio e un luxo. E o que trato é de facer as cousas moi sinxelas que les poidan facer a partir de formas moi sinxeliñas. Tratas un pouco de que os nenos tomen contacto co material, que poidan manipular, experimentar, explorar as posibilidades. Estoy pasando moi bien. Ahora mismo estoy moldeando unha tortuga. A actividade serviu de estrea a algúns pais. Pois sobre todo buscamos un espacio onde aprender estrategias, recursos, pois para facer un pouco preescolar con ela. A asociación pertencen agora unhas 50 familias. Funciona muy bien. Vamos una vez a la semana, los jueves, en el Corgo, a preescolar en casa. Y la verdad es que estamos muy contentos, funciona muy bien. Traballar o que é así como motricidade fina, traballando co barro e xogar, sobre todo xogar e pasar un ratiño alegre todos. No pobo non hai nenos. Entonces, para que se relacionara antes de empezar as clases, aprender a integrarse. Así, cos ratiños de barro e a música, compartiron un novo espazo en familia. O Concello de Lugo acolleu esta semana a presentación da segunda edición do Festival Itinerante de Balcóns e Espazos Sonoros que se celebrará os días 6 e 7 de xuño. O FIBES, organizado por 2 alumnos de segundo ciclo de produción ca tutela da TIC, é un festival multidisciplinar no que haberá concertos e espectáculos teatrais para todos os públicos. A iniciativa pioneira en Galicia forma parte do obxectivo da TIC de fomentar a cultura emprendedora entre os alumnos da EIS.
Estudantes do Ixo Montes pecharon este mércores a tempada de visitas didácticas á Fundación TIC. Máis de 1000 alumnos e preto de 100 profesores pertencentes a 35 centros de primaria e secundaria de toda a provincia visitaron as instalacións da TIC durante este curso e coñeceron o funcionamento dos distintos departamentos dun medio audiovisual. Os centros interesados en participar nesta iniciativa o curso que ven poden apuntarse na Escola de Imaxe Son. 300 escolares de toda Galicia participarán este sábado en Cabreiros, Xermade, no 8º Encontro Escolar de Xogos Tradicionais. Un equipo da TIC que contará ca participación de bolseiros da Escola de Imaxe Son recollerán un DVD os máis de 40 xogos tradicionais que se exhibirán durante todo o día. O traballo audiovisual divulgarase como material didáctico nos centros educativos da provincia luguesa e na web do colectivo. A colaboración da TIC é froito do convenio asinado con Brinquedia, a rede galega de xogo tradicional. As vides da Ribeira Sacra volven ter o protagonismo durante esta fin de semana. Sábado e domingo terá lugar a Feira do Viño de Ferreira de Pantón, un acontecemento que ten lugar desde hai 21 anos, no que esta zona do sur lucense exhibe os froitos das colleitas. O sábado pola mañá celebrarase a carreira popular Ruta do Románico e a partir do mediodía habilitaránse os postos de polvo. Durante toda a fin de semana a música amenizará a festa. O IES Muralla Romana de Lugo acolleu a semana pasada o cóctel de presentación das 11ª xornadas de interrelación curricular que organizan cada ano. A Fundación TIC colabora de xeito continuado nestas xornadas grabando e realizando para a súa posterior difusión todos os eventos que se levan a cabo ao longo do ano. Así mesmo realiza a transmisión en directo do concurso Lucus Intercentros. Os traballadores da Deputación Provincial de Lugo celebraron o venres o tradicional encontro pola festividade de Santa Rita, patroa da administración local. Cada un dos asistentes da cea de celebración abonou o importe íntegro do seu menú. Como cada ano, os traballadores que acadaron a xubilación foron homenaxeados e recibiron un agasallo. Melchor Roel, exalcalde de Viveiro e falecido este ano, recibiu un recordo especial por parte do persoal da Deputación. Ímonos agora a Tapol, da man de Xoán de Muxa. Con el descubrimos hoxe este municipio lugués do centro da provincia que destaca polo seu valor natural. Pol será o último destino do noso camiñante especial tras completar o seu periplo ao longo e ancho da xeografía luguesa. Neste tempo, Muxa percorreu os 67 concellos que ten a nosa provincia para amosarnos a riqueza paisaxística e patrimonial que posén. A bo fe que o conseguiu, grazas. Bueno, camiñantes, todo ten un principio e todo ten un final. Estamos no concello de Mosteiro de Pol. Mosteiro de Pol ten moito que enseñar, pero hoxe vou ser un pouquiño escueto, quero dicir, e que é o meu último programa. Elijo este lugar para facer pois a festa da miña despedida, despois de 67 programas con vos. Empezamos alá por outubro do ano 2010, e aquí estamos, no 2014, no mes de maio, en esta fermosa carballeira. Pero hoxe quero dar as gracias a Xosé Ramón Gómez Besteiro, presidente da Diputación, por haberme deixado facer ilusión do regalo que eu quería facer á humanidade, de deixarme unhas cámaras da Fundación TIC para que eu pudera mostrarvos esta fermosa provincia da que eu coñezo. Tamén, como non, vou dar as gracias a todos os alcaldes e concejales de todos os 67 concellos pola súa hospitalidade, por moitas veces asesorarnos e poñernos, bueno, pois, nos nosos medios ou cando se chamaron por teléfono por que cousa, gracias a todos. E tamén, como non, gracias a xente que descubrín a través deste tempo que fun encontrando, e como non tamén unha lembranza para todos aqueles que xa non están. E como non, aquí si me teño que afondar, darlle as gracias profundamente á xente da Fundación TIC, empezando polos seus auténticos cámaras que sois uns profesionales, tamén o realizador, tamén, como non, as presentadoras, as persoas que están en montaxe, de verdad, os becarios, toda esa xente que eu fun conocendo e as risas que nos temos tirados, de verdad, eu vos levarei sempre no meu corazón. E sobre todo tamén, como non, darles gracias a esa persona que me dá sempre a entrada, sempre fala de Juan de Muxa. Bueno, pois, a vos, quero vervos un pouco por aí adiante. Hoxe vamos despedir dunha forma bonita e emotiva. Gracias. Bueno, camiñantes, pois isto son as inmediacións do Muiño do Pacio. Entonces, como hoxe toca pois a tristeza de decir adiós, para alegría dicirvos que queda colgado, os meus programas, todos os 67, quedan colgados tanto na páxina da Deputación, no blog da Deputación, a parte que se chama El logo tío onde ve sendo,
E tamén, como non, queda colgado na página da Fundación TIC. Espero que por muitísimo tempo e que vos cuidades do hogar e velo e bueno, disfrutar dos paisajes. E hoxe despídome dunha forma especial dicíndovos simplemente que nos vemos sempre que vos queirais, de onde ti queiras, pois saludádeme, pois aí nos daremos sempre unha aperta, e no que eu poida. Pois contades sempre con un colaborador con todos vos. E sabeis unha cousa? Un besazo moi grande para todas e todos, e vémonos onde vos queiras, pero vémonos. No noso apartado de deportes, imos ensinarlles como adestran os rapaces do Lume Béisbol Club de Lugo, un deporte que aseguran que exercita, ademais do corpo, a mente. Strike, pitcher, catcher son algúns dos termos que utilizan estes rapaces e que xogan o béisbol, un deporte que conta con moitos afeccionados na cidade de Lugo. O Lume Béisbol Clube leva 11 anos ensinando os seus segredos aos máis pequenos, desde alevíns ata a categoría xuvenil. E xogamos unha modalidade que é xobol indoor, que é en canchas cerradas. Así, se chove da igual, e se fai frío da o mismo. Entonces, con todos estes equipos e en todas as categorías, facemos unhos campeonatos provinciais de xobol indoor, que logo os campeones xogan o galego contra os campeóns das escuelas de Coruña e Pontevedra. E de feito temos un equipo cadete que este ano foi a xogar o Nacional a Barcelona e obtuvo moi bons resultados. O béisbol é chamado o xadrez dos deportes porque obriga aos pequenos a estar totalmente pendentes das xogadas que van suceder para poder responder a tempo. Entonces, aporta, aparte de ser moi completo, porque teñen que correr, batear, lanzar, o sea, non solamente moven as pernas, moven tamén os brazos, o corpo, o tronco, tamén teñen que pensar. El béisbol me gusta muchísimo porque es un deporte que me gusta, que me aficiona y ahora mismo yo estaba en el puesto de catcher. Jugamos bien en los partidos. Algunos malos, algunos perdemos, pero nos divertimos entre todos. A mí me gusta mucho de béisbol batear y correr y lo menos no hay nada. Me gusta todo. O béisbol tamén ten as súas dificultades, o manexo do guante, entre outras moitas. Aprender a coller o bate, a posicionarse diante do home, onde é a zona de strike, e a batear cada vez con un poquinho máis de máis forza. Llevo como 2 años más o menos y me pareció muy difícil poder batear cuando te la está tirando el entrenador. Y lo más fácil, pues poder pasarla o cogerla. Se me da bien coger las bolas y batear. Algunas veces en el catcher se me olvidan. Y no las doy cogido muy bien. No. Pequenos problemas diarios destes deportistas apaixoados. A 42ª edición do Festival de Música Cidade de Lugo, máis coñecido como a Semana do Corpus, xa comezou. Trátase do único festival de música clásica que é totalmente gratuito e que, como ata agora, reúne aos músicos máis destacados desta temática. A Camerata da Orquestra Sinfónica de Galicia deleitou esta semana os asistentes cun programa no que destacaron obras de Bach ou Mozart. Esta nova edición seguirá enchendo de música algúns dos rincóns da nosa cidade durante esta fin de semana. O sábado, o conxunto Lucus Ensemble tocará no cemiterio de San Froilán e Marienwitt para o propio ás 8:30 no Círculo das Artes. Pola súa parte, o domingo, un concerto para órgano e orquestra e a actuación de Ars Combinatoria escoitaránse na Igrexa de Santiago a Nova e no Círculo das Artes respectivamente. Coa música da Camerata da Orquestra Sinfónica de Galicia con Tomás de Menga ao violonchelo, rematamos. Pasen unha boa fin de semana. Grazas por estar aí.